Saudos, moi bons días. Dentro dos espazos electorais que está a emitir a Televisión de Galicia, ofrecemosles hoxe entrevista co candidato á alcaldía de Vigo polo Bloque Nacionalista Galego, Santiago Domínguez Olveira. Moi bons días. Moi bons días. Santiago Domínguez foi concelleiro e director xeral de Deportes da Xunta. Nas últimas eleccións municipais de 2007 concorreu tamén polo Bloque Nacionalista Galego, polo tanto esta é a segunda vez que aspira a converterse en alcalde de Vigo. Nesta última legislatura gobernou en coalición co PSOE nesa cidade. Comezamos, Santiago, se lle parece, facendo un balanzo destes últimos 4 anos. Bueno, eu creo que a cidadanía de Vigo pode visualizar hoxe que despois destes últimos 4 anos a cidade se transformou, a cidade vai mellor, moito mellor. E eu teño que decir que estou tremendamente orgulloso da aportación que o Bloque Nacionalista Galego ten feito a este goberno municipal. Aí está o noso traballo polo Casco Vello, esa recuperación do Casco Vello, ese gran traballo feito tamén en benestar social, a recuperación do noso patrimonio como nunca se tiña feito. Aí está todas as infraestructuras culturais, deportivas, a nosa aposta pola igualdade, pola mocedade. Eu penso que foron 4 anos donde a transformación e o traballo para a xente que anunciaba o BNG cando eu, efectivamente, me presentaba como candidato a alcaldía, eu creo que están perfectamente visualizados e cumpridos en este mandato. Falemos agora en clave de futuro para o que ven, a loita contra o paro e, en consecuencia, conseguir máis emprego para os vigueses é un dos eixes centrais do programa do Bloque Nacionalista Galego. Que propoñen nese eido? É o eixo fundamental porque non podía ser de outro xeito. Nos vemos dicindo e eu veño repetindo que non é o momento de facer grandes promesas que logo se quedan no caixón. O BNG non quere frivolizar, non vai a frivolizar en esta campaña electoral coa situación que están pasando moitas familias na nosa cidade e na nosa comarca, coa situación de paro que está desgraciadamente asolando a moita xente, coa situación das nosas empresas, do noso comercio. E por eso o noso eixo fundamental é a loita contra o emprego e a protección social, sobre todo aqueles menos favorecidos, os traballadores e traballadoras. En ese sentido, nos temos cifras concretas, temos accións concretas e promesas e compromisos realizables e que poden ser verificables. Vamos a poñer todos os recursos, todas as competencias que ten o Concello, que non son todas, porque aquí tamén hai que recordar que a Xunta de Galicia e o Goberno Central teñen que poñer toda a carne no asador, pero por parte do Concello todos aqueles recursos, todas aquelas competencias as vamos a poñer e as vamos a vertebrar para facer un verdadeiro plan de choque contra a crise. E temos unha cosa moi concreta. Nos anos 2012 e 2013 vamos a lograr un plan de emprego que vai a dar emprego directo a 2.500 persoas da nosa cidade e ademais con unha cifra concreta que son 25 millóns de euros, porque levamos meses estudiando, analizando os orzamentos, reincorporando novas partidas, reorientando outras e queremos que esa é unha cifra mínima para que polo menos dende o que o podemos facer dende o Concello se sea claro e se sea ademais verificable que imos a facer este plan de emprego. En materia de infraestructuras, cales son os retos e as prioridades para Vigo desde o punto de vista do Bloque Nacionalista Galego? Bueno, Vigo ten que seguir reclamando e eu, o día despois de ser alcalde desta cidade, o que penso, en primeiro lugar, reclamar do Goberno Central e reclamar da Xunta da débeda histórica que en infraestructura sigue tendo Vigo. Non pode ser que sigamos retrasando continuamente prazos e prazos para grandes infraestructuras, como poden ser a chegada ao AVE, que agora parece que vai a chegar a través do boletín oficial, ou como poden ser esa autovía Vigo-Pontevedra, como pode ser a nosa rede ferroviarias de cercanías. E en ese sentido, ademais de negociar e de facer que tanto Xunta como o Goberno Central lle den a esta cidade o que realmente esta cidade merece por ser a cidade máis importante de Galicia, dende o Concello de Vigo tamén temos medidas claras para poñer en marcha unha verdadeira rede de transporte metropolitano, para convertir esta estación que agora se está construindo nunha verdadeira estación intermodal e tamén para poñer en marcha a primeira línea do tranvía por Vigo, que despois de moitos estudios que se quedaron no caixón, hoxe o BNG presenta claramente un proxecto, unha solución e un plan viable para poñelo en marcha. Falemos agora de urbanismo. Cales son as propostas do BNG para Vigo? Bueno, o BNG foi o gran impulsor do actual Plan Xeral de Ordenación Municipal. Despois de moitos anos de inseguridades xurídicas no urbanismo vigués, despois de moitos anos donde un urbanismo vigués non tiña ningún tipo de atención á protección medioambiental, á sostenibilidade da cidade, ao futuro da cidade, o BNG foi o gran impulsor deste plan xeral.
Nos seguimos creendo en este plan xeral e seguimos creendo que, ademais, a través dun urbanismo en Vigo, temos que acometer bellos proxectos como a recuperación da nosa praia de Xamil, como poñer chan industrial a disposición das empresas, que tamén está contemplado en ese propio plan xeral de ordenación urbana, así como é moi importante facer tamén un plan de accesibilidade á vivenda para mozos e mozas da nosa cidade e, en definitiva, desenvolver aqueles ámbitos e aquelas dotacionais de cultura, de deportes, de sanidade que están incluídas no plan xeral e que nós, evidentemente, queremos potenciar. Falando de sanidade e de servizos sociais, cales son os retos que ten por diante Vigo desde a perspectiva do BNG? Mire, o BNG, cando chegou a ter responsabilidades en este mandato na área de benestar social, nos encontramos con un orzamento que adicaba a protección social 4,5 millóns de euros. En este mandato, no último orzamento, o BNG puxo a disposición das familias, dos dependentes, das persoas con discapacidade, dos maiores, nada máis e nada menos que 10 millóns de euros. Máis que duplicamos. Polo tanto, vamos a seguir en esta línea e hai unha promesa moi clara. Vamos a dedicar o 8% de total do orzamento para benestar social. Polo tanto, a nosa aposta pola protección, polos nosos maiores, vai a seguir tamén sendo un eixo fundamental do noso traballo e da nosa política. Canto á área metropolitana de Vigo, hai un anteproxecto xa aprobado. Cal é a visión do BNG de como debe ser e como debe artellarse esa área? Nos apostamos e apostaremos sempre.